Coa chegada do cristianismo, moitos dos atributos, escenografías e xeografías da Moura foron asimiladas pola Virxe e as santas. Pero eu non sei se a comparación valería ou non valería, pero para min a Moura, se se me permite, e non creo que sexa irreverencia ninguna, é unha virxe do mundo pagán, da religión pagá. Ten todos os comportamentos que podemos atribuir ás virxes que nun sitio apareceron nun Penedo, noutro sitio apareceron nun Carballo, noutro sitio están asociadas a fontes curadoras como a Moura. Poderíamos poñer cantidad de exemplos, pero en definitiva eu creo que é ao ser feminino sobrenatural que no pasado fixo un papel similar ao da gran matrona, a gran deusa que fai a Virxe na religión actual. As camas e berces da Moura acabaron convertidos en camas de santas. As fontes onde aparecía en fontes milagreiras. Os xigantescos penedos que portaba pasaron a ser obra da Virxe. Unha Virxe e unhas santas que, como a Moura, tamén peitean os seus cabelos con peitos de ouro, que fían na roca da vida e incluso tamén se aparecen na mañanciña de San Xoán. Estamos nunha parroquia de unha aldea de Escuadro que se chama Penadagua. Aquí hai unha lenda dunha pedra que contaba a miña abuela pequena, que era que unha señora de unha parroquia daqui de lado de Grava viña todos os días a bañarse aquí e quedaba aquí a dormir. E así un día tras doutro, e de repente desapareceu. E non a volveron a ver. E descubriron que era unha santa. Entonces hubo un rifirrafe coa parroquia dela, a parroquia de Escuadro, que facemos ca santa. E a santa, como decía a de Grava, que era deles, sempre a levaban para Grava, pero a santa sempre desaparecía e volvía a aparecer aquí. Entonces dixeron, pois hai que buscar unha solución, porque non podemos estar que nós levando a santa para lá e a santa volva outra vez para o mesmo sitio. Entonces a única solución é un carro de bois, que os bois son moi inteligentes e facemos eso, a ver que é o que fan os bois. E puxeron a santa nos bois, e claro, os bois, a sorpresa foi que os bois foron directamente para Escuadro, non foron directamente para Grava. Entón, aí houve un troco entre unha parroquia a outra, entón, que dixeron, pois, bueno, que queda santa en Escuadro e non levamos a acampar, porque aquí había unha capilla, aquí ao lado había unha capilla, e levamos a acampar. Si, non se bañaba e se deitaba, quedaba a dormir aí. Dicen que é porque se facía de noite. Entón, que non podía volver a palá outra vez, era que se quedaba aí dormida, por eso ten a forma de cama. Din que as persoas pola mañá moi cediño a xente viña a buscar auga para San Xoán. Dice que está, non sei se é porque é bendita ou é porque é San Xoán, non sei, que viñan e que collían a auga e miraban na auga, miraban a lúa a bailar os do sol. A Santa Isabel, pois, sei que apareceu aí, pero o lugar era de Grava, da parroquia de Grava, e mar de Escuadro. Os de Escuadro querían a Santa, e os de Grava querían a Santa. E viña, a Santa non marchaba, viñan a buscar de noite. E levaban para Grava, e os de Escuadro iban a buscar. E como por aí era seico ao extremo, pois quedou na parroquia de Escuadro. E na parroquia de Escuadro está, que se lavaba nunha fonte que había lá no río. Pero agora a fonte non hai, porque fixeron unha pista e ninguén lle falou nada dela e taparon. Agora non hai fonte. É que se lavaba lá, é que se puñía no puente. Lavábase, mas peinábase, claro. Alá na fonte. Chamanlle a fonte de Santa Isabel, eu non sei. E despois viña para aí. Porque é a forma da santa. Seica. É a forma de estar a santa deitada. Por arriba para ali ten a cabeza, e despois para baixo é o corpo. A santa estaba embarazada. É a nai de San Juan. É claro, e a outra santa que está con ela, pois é a prima que a visita. A Santa Isabel é esta. E esta é a prima que a visita. Que visita a Santa Isabel. O seu fillo é San Juan, porque na canción, pois, no himno que se lle canta pola novena, pois enúmbrase moitas veces.
Eu que sei que estaba nunha grade ou non sei que, ali na Ponta Muiños tamén, no río lá onde é a fonte. Claro, unha grade serían os paus atravesados, que se puñía ali. A galiña cos pitos, a mala santa. A santa é máis peinándose e todo, alá no río, cando nació o sol. Tamén aquí na Peneda, o 24, o outro día do fumazo, decían que bailaba o sol aí na Peneda, na auga, pero eu nunca o vin bailar, tamén nunca fun ver. E outra relación que ten a Mora moi importante é coa galiña dos pitos de ouro. Sobre os petróglifos aparecen os pitos de ouro, tamén, é moi importante. É o que se di, que se a galiña, esta relación, é a mesma Moura, que se metamorfosea en galiña, é unha compañeira, pero aparecen as dous, salen dun cano dunha fonte, sale a galiña, por a mañaciña, sobre todo o día de San Xoán, salen ali e sale tamén a Moura, as dous pasean xuntas. Despois, aquí hai todos os días 2 de xullo unha romería que dice que antes era pagano, agora como estou en cristiana, pero bueno, que a xente ven aquí de moitos tipos e de moitos sitios, porque dice que é curativa. Dice as verrugas, da espalda, de psoriasis, de moitas cousas. Entón, que fan? Ou lavan aquí as mans, ou levan a agua, e despois botan monedas arriba. Non sei se ves arriba, bueno, arriba hai o charco, a poza de agua, é unha cama, a cama non, unha figura dunha muller tumbada, que decían que non dormía a santa. Bueno, pois estamos aquí no Monte do Espiño, aquí na parroquia de Santa Mariña de Cabreiros. Estou aquí preto da fonte da Santa Mariña. Aunque vexedes aquí un bosque todo cheo de budueiros, autóctono, non podemos dicir de outra maneira, aquí hasta os anos 60, 65, houve sempre unha romería que viñen aquí a esta fonte da Santa Mariña, por devoción, evidentemente, pois que viñan lavar os pés, as mans, pola devoción que había, como xa dixen, hacia esta santa, non? Subían desde a capela, desde a igrexa do Chao, subían por aí arriba, e despois de facer aquí as súas ofrendas, sentábanse, a merendar e a comer, e era un día festivo aquí para esta parroquia, é moi importante. Sigue sendo, porque é a nosa patroa, pero non se fai esa romería desde hai muchísimos anos, estou falando casi de 50, 60 anos. Por que? Bueno, porque a Santa Mariña de Cabreiros foi unha santa mártir, según conta a lenda, aunque hai outras que diverxen e vertebran por moitos sitios, pero a que nosotros temos aquí é que ela era a filla dun gobernador romano, que tuera 9 fillas, e que mandou desfacerse delas, non? Entonces, a nai, que non quería desfacerse delas, matalas, encargoulle a unha servente, Silas, me parece que se chamaba, que fixera con elas, pero que para non matalas, non? Ela reparteunas en familias cristiáns, por todo o país, por toda Galiza. E a Santa Mariña, veu a parar aquí. Este gobernador, axiña que se enterou que nos mataran, buscounas, un pouco para que se convertían outra vez á religión que el quería, e non á cristián, lles perdoaría. Eso non pasou, evidentemente, parte delas, entre elas, a Santa Mariña de Cabreiros, aquí, según conta a lenda, foi martirizada. Aquí había unha chanta enorme, un chantón enorme, que, según contan, eu non cheguei a vela, aí se vía reflexado un pouquiño as mans, onde a mandaron apoiar, antes de decapitala, martirizala, e máis cortarlle as mans. A lenda remata dunha maneira moi simbólica para aquí, para a parroquia, non? Porque cando lle cortan a cabeza sae rodando e dá 3 golpes antes de parar. Neses 3 golpes, saen 3 fontes que emanan auga dunha maneira, evidentemente, significativa. E aínda a día de hoxe, sigue creendo nesa cualidade, porque prácticamente o 90% da parroquia de Cabreiros mantense das augas que saen da fonte da Santa Mariña. Son a auga que chega ás casas. E a fe desta auga levaba a moita xente a vir nesas romerías a pé, de rodillas, de xeonllos, por aquí arriba,
hasta chegar aquí dende a igrexa bella do Chan, o sea que estamos a falar pois de 1,5 km tranquilamente, bueno, cunha costa bastante pronunciada. Todo para virse lavar aquí. Claro que había unha atribución medicinal hacia estas augas, ben seña pois, para as pernas, para as mans, para a pel, para algo que realmente eles sentían que debían vir todos os anos para pois, aportarlle esta auga pois, esas solucións curativas. Non? Esas romerías foron durante muchísimos anos pois, moi multitudinarias. Ben é certo que despois de que pasaron os anos, agora aínda se sigue tendo parte desas creencias, e sigue tendo parte desa fe. Por qué? Pois porque ainda é o día de hoxe que moitas veces me chaman a min, e se non veñen eles que se coñecen onde está o sitio da fonte, pois porque para bautizar os seus pequenos. E veñen e collen esta auga, lévana hacia o culto, hacia a igrexa, para bautizar con esta auga da Santa Mariña, da fonte da Santa Mariña, pois neste caso pois os seus pequenos. Pois estamos na fonte das Coruxeiras de Santa Cruz do Valadouro. A esta fonte tamén lle chaman fonte de Santa Helena, porque din que en tempos, na igrexa que vedes aquí detrás, no castro, había unha Santa Helena, e esta santa escapaba todas as noites da igrexa e viña para a fonte. Entón, un día, os veciños foron a xunto dela e preguntaronlle: pero señora, usted, por que escapa da igrexa? Ela díxolle: é que eu ali non me afago. Un proceso de degradación cara a bruxa ou a abella ou un proceso de sublimación. E a outra faceta que teñen as fadas como amantes, a veces podemos parecer que son cousas diferentes, tamén está en un documento do século XI de Burjas de Mors, donde di que na Edad Media se sabía que os homes tiñan relacións cunhas mulleres dos bosques que el chama agrestes feminae ou agrestes silváticas, donde tiñan relaciones sexuales con elas. Todo ese tipo de cousas foi condenado pola Iglesia, estaba moi mal visto todo ese tipo de cousas, e a partir de aí deriva a visión da moura como bruxa, como mala, hai que huir dela. Pero a outra, a sublimación, é a figura da Virxe María. A Virxe está vencellada exactamente como a moura coas aguas, co paisaxe xa base, Montesío, se aparece nunha cova. O sea que a geografía mítica da Virxe é a xeografía da moura, non? Tamén hai que darlle ofrenda, tamén hai que guardar segredo, cando se aparece un rapaciño non hai que contalo. O sea que todo ese tipo do relato, ao fondo, está tamén recollido nestes relatos marianos. Pola contra, aqueles aspectos máis difíciles de asimilar pola nova fe, como a súa sexualidade, o seu contacto co alén e o seu aspecto escatolóxico, pasaron a ser demonizados e a moura reconverteuse en moitas lendas nunha bella bruxa coa que asustar os máis cativos. E a min o da moura, pois era un padriño que era da miña nai, mar meu, entonces asustábame, decíame, e ven, que ven aí a moura que te leva. Entón eu iba subindo a escaleira e iba mirando para arriba para o penedo a ver se viña. Pois aí tiñan os rijáns unhas propiedades, uns matos. E aí diz que veu unha mora, contaba meu abuelo, veu unha mora e que se acobijou aí. Fixo unha cova, unha cousa, e acobijouse aí e estaba aí. Pero non facía mal a ninguén, nin nada. Pero despois diz que ia miraron con unha bula ou con un mulo, ou con non sei que miraba de noite, pero de día que non andaba. E despois se foron os rijáns e non a quixeron no mato, non a quixeron no... Ou se os dueños da propiedade non a quixeron ali. E botaron na fora. Botaron na fora e ao botala fora ela marchou ali. E ali onde está aquele moinho, que era o moinho da Estrela, había o moinho da Estrela, mas o moinho do Ouro, que é o de riba. Fixe unha casiña de pedra, unha casiña pequena, e meteuse ali. Meteuse ali naquela casa, pero despois a mora marchou, ou desapareceu, ou marchou de aí. E ao marchar de aí,
nese sitio onde tiña esa casa, esa mora, escarrallaron todo e fixeron un muiño. Que é ese tal muiño do ouro. Monedas de ouro ali, ou un tesoro, ou non sei que encontraron, que iso hai moitos centos de anos que sería. E iso é o que eu sei do muiño do ouro, fixeronlle o muiño do ouro, porque o fixeron no sitio da caseta esa, da unha casiña que tiña a mora esa. A ela botou unha maldición, que aquela familia que nunca tuvera descendientes, nin quen lle heredara os cachos eses. E foi certo. Non tuveron, eran 4 irmáns, e nin con deles foi casado, nin tuvo familia. Foi certo.